A ver, estamos aquí hoxe para celebrar un dos acontecementos máis importantes do curso 2012-2013, que é a volta aos escenarios da Banda do Patio. A ver, temos unha banda do Patio renovada, con algúns novos membros, entre eles, vindo desde os confins do mundo de Arcade, Luis González. A outra guitarra, o Jimi Hendrix do Picoto, Geray Lorenzo. Como sempre, o noso multi-instrumentista que hoxe vai cantar, Mingos Lorenzo. E alma mater do grupo Araña de Percusión, a incombustible Carmen Piñeiro. Bota xente para atrás. Botaremos un pelín para atrás. O tema que vos van tocar hoxe é un tema de Herdeiros da Cruz. É un tema tenro e cheo de sensibilidade que vos falai corar, titulado Motocicleta Man. Que a Banda do Patio escollera este tema e este día, principalmente este día, e principalmente para despedir a todos os alumnos de ciclos que hoxe rematan as súas clases e comentan a FPC. Entón, este tema que interpretaron hoxe é un tributo a todos eles e moi especialmente aos que colaboraron co equipo de dinamización e os que axudaron a facer a serie de mensaxes recibida, María, Silvia, con ese grupo de alumnas. Entonces, para vos, a Banda do Patio, pensando nos alumnos de ciclos. Cuando me besan pasar, las nenas de bailar bajo un ciclomotor que bajo el humo. Porque
Thank